feixo coa peza teatral, na que a protagonista principal é a lingua galega, e onde a ela van diferentes persoas felicitala polo seu día. Desde membros da Real Academia Galega, unha médica, un político, ata rapaces novos. Veña, non se fale máis, é que comeza a función. Con todos vós, Conversas coa Lingua. Un aplauso. Por favor, poden apagar las luces ali atrás. Gracias. C'est comme une gaieté, comme un sourire, quelque chose dans la voix qui paraît rien, qui nous fait sourire étrangement bien. C'est une histoire à moi, ce ballon entre l'amour et le désespoir, quelque chose qui pèse en toi. Nesta data traemos un fermoso retrato dun dos seus admiradores e defensores, unha bonita sorpresa. De sorpresa.
sorpresa nada, xa se falara en xullo pasado. Bueno, sí, por unha proposta, pero non chega... Ten sobrados méritos. A ver se coñeces. Pero como non vou coñecer? É o meu ben querido Roberto Blanco Torres. Que perfil de home inteligente. Poeta de inspirado nome. Nun tempo o gobernador civil de Palencia, xefe do gabinete de prensa do Ministerio de Gobernación. Por mor da malfadada política non puidemos gozar da sabencia de Roberto Blanco Torres. Uns malvados cegaronlle a vida no mellor. A boa política. A política sana. A política exercida por homes honrados non mata a ninguén. Foi a senreira e óbvio que uns desalmados que tradaron o silencio das camposas onesanas de encima que era noite. O sangue quente de Roberto tiñiu de roxo a servas dunha escondida cuneta. Ao día seguinte, o orballo da medianoite botaba lágrimas de orfandade nas páxinas da nosa fermosa literatura. Penso que Roberto deixounos unha premonición daquele acontecer na súa poesía. A que te refires? O seu poema Raíces. Lembraste dele? Recordo ben eu, dicía así: o Machado ofendeu-no con cego fatalismo, pero o Carballo Chan como monstruos en vida. Sí que ten un certo paralelismo. Cantas veces, sen darnos conta, estamos a escribir o propio futuro. Ademais, temos outra foto do señor Ustra. Anda, parecía Carlos Casares, a quen se lle dedicou hoxe o Día das Letras Galegas. Sí, ele escribeu para todos os públicos, de nenenos ata adultos. Mire, agora están aquí un rapaz